Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Bos días e moitas grazas, Paco, por acompañarnos hoxe. Hola, moi bons días. Hoxe acompáñanos Paco González, xerente do GDR Terra e Auga. Sabemos que estudou Enxeñería Agrónoma e que sempre estivo moi relacionado co rural e con iniciativas para mellorar a comarca. Quixemos entrevistarte porque na clase estamos realizando un proxecto sobre emprendemento, pero non só entendido como crear unha empresa ou vender un produto. Tamén queremos descubrir como se pode emprender axudando as persoas, creando oportunidades e achegando valor ao entorno rural. No GDR Terra e Auga axudades a persoas, empresas e asociacións a sacar adiante ideas relacionadas co turismo, a cultura, o medio ambiente ou negocios locais. Grazas a este traballo, moitas persoas poden crear oportunidades e axudar a mellorar a vida nas aldeas e na comarca. Ademais, na vosa páxina web vimos unha frase que nos chamou moito a atención: sementando a vida, preservando o futuro. Creemos que resume moi ben a idea de crear proxectos que axuden a xente, pero respetando tamén o entorno e pensando no futuro do rural. Podemos empezar, se che parece. Para empezar, gustaríamos coñecerte e entender como empezaches ti en isto. Bueno, pois, en primer lugar, nada, agradecervos o convite a acercarme aquí ao Instituto Borso, ás Neves, para falar do GDR, para falar de emprendemento e para falar de desenvolvemento rural. E dicirvos de antemán que o traballo que xa fixestes facendo unha diagnose do que é o GDR está bárbaro. Xa fixestes moi ben. Queredes saber de min? Pois mira, eu son un veciño da comarca, son un veciño do Concello de Pontareas, dunha parroquia dun Concello de Pontareas, de Guláns concretamente, e sempre estive vencellado ao desenvolvemento rural e ao emprendemento porque, bueno, me motivaba moito iso. Motivábame que na miña contorna se puidesen dar oportunidades para que, bueno, os veciños e as veciñas puidesen emprender en vida, emprender negocio. A miña formación, como ben dixestes, é de Enxeñería Agrónoma, vale? Estou vinculado a ela desde que empecé a estudiar xa hai moitos anos, vale? E desenvolvín pois unha parte de consultoría no Concello de Pontareas, tive a miña oficina técnica, bueno, desenvolvendo traballos técnicos, de proxectos, cuestións destas, vale? Aí xa estuve vinculado un pouco ao emprendemento, pero despois de maneira particular e no meu tempo libre estuve moi vinculado á dinamización, estou moi vinculado á dinamización da miña parroquia e do meu concello. Eso de maneira profesional particular antes de acercarme ao GDR. Ahora, de maneira profesional, xa no GDR como xerente, pois lidero un equipo de persoas que se dedican profesionalmente a iso, a dinamizar social e económicamente este territorio, o territorio do GDR Terra e Auga. Tamén sabemos que dende o GDR axudades a moitas persoas e asociacións a sacar adiante ideas e negocios. Que necesidades ou problemas crees que ten hoxe rural nesta zona? Bueno, pois mira, vou vos explicar un pouquiño e aparte eu creo que para contextualizar un pouco todo e para que entendades ben o que é un GDR, se me permites aí coa pregunta que me acabas de facer, vouche contar como chegamos nós aos emprendedores, como chegamos nós a pornos en contacto coas persoas que necesitan axuda, necesitan financiamento. Os GDR somos unhas entidades sin fins de lucro, somos entidades privadas, vale, que como calquera asociación privada está formada por socios públicos e privados. Os socios públicos son os concellos, no noso caso son os concellos da Paralanta, Crecente, Arbo, Cañiza, Covelo, do Condado, As Neves, Salvaterra, Pontareas, Mondariz, Balneario e Mondariz e Salceda de Caselas. Vale, eses 10 concellos pertencen ao GDR e son socios do GDR. E logo temos a parte privada, que é moi importante porque nós en total temos sobre 120 socios, 10 son concellos, un é a Diputación de Pontevedra e os outros restantes, máis de 100 e pico, son entidades privadas, donde hai comunidades de montes, donde hai asociacións de mozos, vale? Os mozos están representados no GDR, asociacións de mulleres, asociacións que loitan contra a defensa do medio ambiente, pola defensa do medio ambiente, asociacións culturais, vale? Hai un tecido social representado de maneira equilibrada no GDR, e cando digo equilibrada digo porque hai todo tipo de actores e están representados os 10 concellos. Eso é o que é un GDR. O que nos diferencia con respecto a calquera outra asociación, porque asociacións hai por todos os lados, nas vosas parroquias hai asociacións culturais,
Pois o que nos diferencia con respecto a calquera asociación da vosa parroquia ou do voso concello é que nós temos un convenio de colaboración, vale, coa Xunta de Galicia, coa Consellería de Medio Rural. Para que? Para xestionar cartos, fondos que viñen desde Europa, vale, ao territorio, para favorecer eses proxectos, para favorecer proxectos empresariales e para favorecer proxectos sociales. E isto levamos a explicarvos que para xestionar eses fondos, os GDR, o primeiro que temos que facer ao inicio do marco financiero plurianual, que vos explico que é, Europa, entende o seu presupuesto de 5 anos en 5 anos ou de 7 en 7 anos, non? É como define o seu presupuesto. Iso é que se chama un marco financiero plurianual. Ahora mismo estamos no marco financiero plurianual 23-27. Nós, para xestionar eses fondos, para candidatarnos a xestionar esos fondos e ser entidade colaboradora da Consellería Medio Rural, tivemos que elaborar unha estrategia territorial. Unha estrategia que é? Unha estrategia é consultar cos veciños e coas veciñas, co tecido social e o tecido público do territorio, cales son as necesidades deste territorio. E en esa estrategia o que se definen son prioridades. É dicir, o que definimos é eses fondos que veñen para o territorio, hacia onde van dirixidos. Que tipo de proxectos queremos apostar? Que tipo de proxectos queremos axudar? Vale? Entón, contou isto un pouco todo para que entendades como se contextualiza toda esta historia. As persoas que necesitan axuda, financiación ou ben para pôr en marcha o seu negocio ou ben para pôr en marcha un proxecto social, porque as comunidades de montes poden acollerse a isto, os concellos poden acollerse a isto, veñen a nós, consultan con nós, nos contan cal é o seu proxecto e nos vemos se ten cabida e se ten encaixe en esa estrategia. Vale? Entón, a maneira de achegarse a nós é que nós salimos a facer difusión deste programa líder, a facer difusión destes proxectos, facemos reunións por todos os concellos, difundimos o proxecto para que os veciños e veciñas sepan que hai estas axudas e despertamos o interese. E logo a nosa oficina, acheganse estes emprendedores, emprendedoras que teñen unha idea de negocio, teñen unha idea de proxecto, veñen a xunto de nós, consultan se é financiable, se non é financiable, nós tamén os orientamos no sentido de un plan de negocio, un plan empresarial, todas estas cuestións, non? Entón, esa é a relación e como nos relacionamos pois cos posibles emprendedores da comarca. E que crees que achega un GDR á comarca e por que é importante apoiar este tipo de iniciativas? Bueno, como os digo, a principal función dun GDR é xestionar eses fondos europeos. Pero, logo, pola maneira de ser ou por as persoas que constituyen e as entidades que constituyen o GDR, hai GDRs que van moito máis alá, aparte de xestionar estes fondos, que xa, vamos a dicir así, é a obriga dun GDR. GDRs en Galicia hai 24, que máis ou menos están distribuídos por comarcas naturais, igual que nos estamos en Condado para Anta, na Salceda Caselas, pois hai outros 24 GDRs en total. En España hai 800 e en Europa hai 8.000 GDRs. É dicir, este é unha figura, un instrumento que desde Europa, desde a Unión Europea, alá polos anos 90, 1990 do século pasado, seguramente vos non estabades aquí, pois puxose en marcha esta política, vale? Esta política de crear estes GDRs como uns instrumentos no territorio para coñecer as necesidades dese territorio e logo para dirixir eses fondos hacia onde foran necesarios, vale? Eso é o que facemos todos os GDRs europeos, españois e galegos. Pero logo, como vos contaba, dependendo de as persoas que constituyen o GDR, desde o equipo técnico, desde a xunta directiva ou desde a propia asamblea, pois tamén nos dedicamos a outras cousas. Vos falastes aí de que nós miramos cara ao turismo, miramos cara ao medio ambiente, miramos cara ao sector agrario. Para nós son prioritarios esas temáticas e intentamos pois traballar para favorecer o seu desenvolvemento, traballando conseguindo financiación para pôr en marcha outros proxectos. Entón, neste caso, o noso GDR, Terreauga, a parte de xestionar ese programa de axudas que se chama Programa Líder, pois preocupámonos do turismo, preocupámonos do medio ambiente ou do sector agrario. E a figura do GDR eu creo que é moi interesante porque é unha figura supramunicipal, é dicir, está por encima do municipio. Vale, as nosas fronteiras non son o Concello das Neves, as nosas fronteiras son o territorio deses 10 concellos. Entón, aí, de algún xeito, a hora de definir esas estrategias, a hora de definir esas necesidades e prioridades, hai que porse a falar todos eses actores deses 10 concellos. Entón, este ente que é supramunicipal o que intenta é coordinar
vale? E dirixir os esforzos e os recursos que veñan a este territorio. Entonces, bueno, creo que é moi interesante porque neste caso, ademais, neste territorio, a única entidade supramunicipal máis a da Diputación, que é todo Pontevedra, é o GDR. Hai outras comarcas en donde hai un GDR, donde hai unha mancomunidade, donde hai un consorcio. Aquí non. Neste territorio o único que hai por encima dos concellos é un GDR. Entonces eu creo que é unha boa ferramenta, é un nexo de unión entre todos os concellos e entre todos os actores do territorio. Agora, para continuar, gustaríanos falar un pouco máis sobre como funcionan os proxectos dentro dun GDR. Gustaríanos poder entender como decidides que proxectos poden ser vos para a comarca e cales necesitan apoio para sair adiante. Perfecto, pois iso faime volver a falar da estrategia. Como vos dixen, ao inicio dese período de programación, dese marco financiero plurianual, nos elaboramos unha estrategia. E unha estrategia, para o que entendades, se é que non o sabedes, é definir que queres facer. Vale? Igual que cando faz unha casa, faz un proxecto, para saber se a casa vai ter 3 habitacións, 2 baños, un salón, unha cociña, un garaxe, pois nós aquí o que facemos é un proxecto de como queremos que sexa o noso territorio despois de que pase ese período de programación, despois de que pasen eses 7 anos. Non? E de que maneira o facemos, que é algo singular. Ahora está moi de moda a participación. Vale? Procesos participativos que seguramente vos aquí no Instituto tamén podes en marcha. Procesos participativos que o que buscan é recabar información dos veciños, das veciñas. O líder, o programa líder, os GDRs levan facendo esa participación desde o inicio, desde o seu inicio, dos 1990. Entonces, é a poboación local, a través dese proceso participativo, quen demanda as súas necesidades e quen destaca os seus intereses. Vale? Entón, nós facemos unha recollida desa información e logo a través de outros estudios analíticos, estadísticos, vamos definindo que é necesario e que é prioritario neste territorio. E iso lévanos ao que vos falastes, a axudarnos a definir que é prioritario para o territorio. Vale? É a maneira de temos de facela a través desa estrategia. A estrategia é a que nos guía. É o libro gordo de Petete que nos guía no noso traballo e que nos dice que é o que temos que facer e como. Entón, aí defínense tamén eses proxectos que son prioritarios. Entón, os proxectos adoitan xurdir de ideas que vos propón a xente ou tamén saen desde o propio GDR? Bueno, hai dous camiños. Como ben dís, hai a xente, ven a nós e nos dice teño esta idea de negocio. Ten posibilidade de recibir financiación, de recibir axuda económica a través do GDR. Bueno, pois ese proxecto, esa idea vai para ella, a nosa estrategia vai a ter moitas posibilidades, vale? Logo nós temos aí maneiras de priorizar os proxectos, porque un sí e porque outros non. Bueno, porque un sí define unha estrategia, pero logo porque uns van a ter máis posibilidades que outro. Estas subvencións, porque son subvencións, vale? Son convocatorias abertas, as que se pode presentar todo o mundo, pero hai un criterio de baremación, vale? Hai un criterio, non é por orden de chegada. Eu presento a solicitud antes que a ti, vou a recibir fondos. Non. Aquí todos compiten, é concurrencia competitiva. Entonces hai un período onde se abre esa subvención, ese período para solicitar axuda, e ao finalizar ese prazo, nós, o equipo técnico do GDR, avaliamos as solicitudes que se presentaron, vale? E puntuámolas, baremámolas, vale? E hai un criterio que tamén está na nosa páxina web, que é un criterio obxectivo, non é nada subxectivo, é obxectivo, en onde se bareman todos os proxectos. E que se barema? Pois barémase un lugar de localización de investimento. Por exemplo, o mismo proxecto, imaginádevos, eu quero montar unha perruquería nunha parroquia de Pontareas. Pois ese mismo proxecto vai a ter diferentes puntos se o monto en Pontareas que se o monto nunha parroquia de Creciente, ou de Arbo, ou de Covelo. Estas axudas veñen para favorecer sobre todo aos territorios máis desfavorecidos. Entonces, ese su criterio de localización vai a premiar, vai a baremar máis a proxectos que se desenvolvan en territorios máis desfavorecidos económicamente, socialmente, é dicir, con máis despoboamento, con máis envellecemento, con índices económicos peores. Entón, este subcriterio prioriza os proxectos, por exemplo, de Creciente, Covelo, Arbo, en contra de Salceda, Pontareas, que teñen uns índices socioeconómicos máis favorables. Vale? Ese é un subcriterio. Outro subcriterio que temos é o perfil do promotor. Vale, non é o mismo que
presente unha solicitud de proxecto de axuda a unha persoa como a min, de 50 anos, home, que o presente unha muller de 20 anos ou unha muller de 60 anos, dependendo cal sea o perfil do promotor, vai a ter máis puntos ou non, vale? E nos aí, na nosa estrategia, favorecemos sobre todo o emprendemento feminino, vale? E o emprendemento dos mozos, da mocidade, vale? Teñen máis puntos, por regla xeral, as mulleres que os homes, vale? Para nós é clave que as mulleres asenten no rural, é fundamental que a muller se asenta no rural porque detrás da muller vai o resto, vale? E logo hai outros subcriterios. Bueno, pois todos esos subcriterios forman ese criterio de baremación e é como nos puntuamos e baremamos as solicitudes de axuda que recibimos. Entón, o que facemos é unha lista en donde o que máis puntos saca é o primeiro, logo o segundo, terceiro, cuarto, e así baremamos todos. Que a maneira de repartir os fondos é seguindo esa lista. O primeiro que recibe os cartos é o que máis puntos quita, o segundo, o terceiro, hasta que agotamos o crédito da convocatoria, vale? Vale. Despois de xa sacar un proxecto adiante, se non sae como esperabades ou aparecen problemas, como intentades melloralo ou axudar a que siga adiante? Ben, sí, aí hai un proceso de acompañamento do emprendedor, da persoa emprendedora, vale? Desde que chega a nosa oficina a consultarnos, a dicirnos, eu teño esta idea, isto é viable, non é viable, pois nós desde o primeiro momento acompañámolos, vale? Hai outras axudas de outras administracións autonómicas, estatais, que non hai ese acompañamento. Aquí no GDR ofreces ese acompañamento ao promotor, vale? Ou a persoa emprendedora. Desde axudarlle a definir ese plan de negocio que ten que definir, vale? De axudarlle a preparar toda a documentación que ten que presentar a través da sede electrónica da Xunta, axudámoslle, vale? Axudámoslle nesa primeira fase de facer a solicitude de axuda. Pero logo tamén o acompañamos durante a duración do proxecto. É dicir, estas subvencións son normalmente bianuais, é dicir, son convocatorias de 2 anos, por exemplo, salen agora e é para executar o proxecto entre este ano e o que ven. Pois durante ese período de execución nos acompañamos o promotor en resolver dudas que teñan, en facilitarlle as cousas, de cara á xustificación que vai a ter que facer ao final do proxecto. E tamén nesa xustificación axudámoslle a preparar a documentación, a presentala correctamente e, bueno, pois o acompañamento é completo desde que chega á oficina por primeira vez hasta que recibe a axuda por última vez, vale? Gustaríanos entender mellor como funciona un GDR por dentro. Tamén nos interesa saber como vos organizades, como traballades cos concellos e como conseguides que todas estas iniciativas poidan sair adiante. Moi ben. Bueno, pois, como calquera asociación, xa sabedes, unha asociación está constituída por socios que forman a asamblea, como vos dixen, aquí hai socios públicos e privados, eses 120 e pico socios, e logo hai unha xunta directiva, como en calquera asociación, vale? Unha xunta directiva onde hai unha representación dos socios públicos e unha representación dos socios privados. A nosa xunta directiva está conformada por 21 entidades, 10 públicas, que son os 10 concellos, e 11 privadas. Sempre no GDR, sempre a representación privada está por encima do público, vale? Polo menos o 51% da representación nunha xunta directiva dun GDR ten que ser privada, vale? Prevalece o privado sobre o público. E logo, como tamén en calquera xunta directiva, pois hai un presidente, un vicepresidente, un tesorero, un secretario e vogais. Neste caso, no noso caso, o presidente do GDR Terreauga é Pablo Castillo e o alcalde do Concello de Covelo. E o voso alcalde, José Manuel Alfonso, é o vicepresidente. Vale, logo a secretaria é unha veciña vosa, é a EFA Cancela, vale? A EFA Cancela forma parte da xunta directiva e logo hai outras entidades privadas, vale? E logo estamos o equipo técnico. O equipo técnico é quen se encarga do traballo diario, da xestión diaria, do traballo diario no GDR. Ahora mesmo somos 5 persoas, vale? Eu son o xerente e logo teño 4 compañeiros máis, unha enxeñeira forestal, unha abogada, unha administrativa e un licenciado en ADE, vale? Eses somos os que nos encargamos do día a día do GDR, de xestionar estas axudas e de facer eses outros proxectos que antes me esquecín de comentarvos, porque me preguntabades que 2 líneas de traballo hai para o GDR, o das axudas a través do líder ou tamén tedes algún outro tipo de proxecto? Bueno, pois como vos decía, sí, tamén promovemos outros tipos de proxectos aparte destas axudas. Pois é o equipo técnico quen as defende, quen as presenta, quen as executa, quen as xustifica, vale? E axudas dirixidas sobre todo, que vos decía antes, o tema do turismo,
o tema do medio ambiente e o tema do sector agrario. É un pouco como funciona a estrutura do GDR, vale? Para que entendades. Dixéchenos que daslles financiación a algúns proxectos, mas de onde sae o diñeiro ou as axudas que xestionades dende o GDR? Moi ben. Bueno, pois o que vos dicía, o século pasado creouse a Comunidade Económica Europea, vale? Eso derivou no que agora se chama a Unión Europea, que é que todos os países europeos, todos os que están os países europeos agruparon para facer unha Europa máis resiliente, máis fuerte, vale? Para iso se creou a Unión Europea. Entonces, no presupuesto da Unión Europea a repartir entre todos os Estados miembros hai unha liña que ao mellor vos sona, que é a PAC. A PAC é a Política Agraria Común, vale? Dentro da PAC hai un instrumento que é o LEADER. Entonces, nesa PAC hai un orzamento dirixido a toda Europa e tamén hai dentro dese orzamento unha parte dirixida a ese programa LEADER para repartir entre todos os estados que forman parte da Unión Europea, vale? Entonces, a través dos estados chegan os fondos europeos e logo os estados distribúen en comunidades autónomas, é dicir, a cada comunidade autónoma según sexa o seu momento, socioeconómico, a poboación, índices económicos, pois hai un reparto que, bueno, non é equitativo porque, xa vos digo, estas axudas veñen a favorecer os territorios máis desfavorecidos. Entón, por exemplo, a Comunidade Autónoma Galega está nunha zona que se chama de transición e recibe máis fondos que, por exemplo, Madrid, a Comunidade Autónoma de Madrid ou a de Cataluña, porque ten outros índices económicos máis favorables, non? Ou recibimos menos fondos que Extremadura, porque Extremadura recibe máis fondos por ser un territorio máis desfavorecido, vale? O mismo que vos contei para o reparto dos fondos na propia comarca, tamén ocorre a nivel Estado. Entón, os fondos chegan desde o Goberno de España á Comunidade Autónoma e, no noso caso, a través da Consellería de Medio Rural, a través destes 24 GDRs e como chegan eses cartos de Europa aos territorios, vale? E crees que é difícil coordinar tantos proxectos, axudas e concellos ao mesmo tempo? Bueno, difícil ten a súa dificultade, claro que sí, pero bueno, é o noso traballo. O que sí coñecémonos moi ben é que hai moita demanda de proxectos, é dicir, nos acabamos de pechar agora mismo a convocatoria deste ano. É dicir, en o 6 de abril, creo que foi o día o que pechou o prazo, despois desde o 6 de febreiro abriuse a convocatoria e o 6 de abril pechouse o prazo, vale? Nese tempo presentáronse 63 proxectos, 63 solicitudes de axuda, e vamos a ser capaces de financiar 20, porque non temos fondos para todos. Entonces, según esa concurrencia competitiva, o primeiro, o segundo, o terceiro, o cuarto, o quinto, eu creo que o 20, a partir do 20 xa non van a recibir fondos. Que quero dicir con iso? É difícil a xestión? Bueno, a xestión ten as súas dificultades, pero lévase ben. O que é necesario é máis fondos para o territorio, porque hai moita demanda, hai moita xente que necesita apoio para pôr en marcha os seus proxectos. Entonces, o que sempre en estas charlas, sempre que teño ocasión, é demando fondos para o territorio, porque hai moita xente que quere emprender no seu territorio. Entón, máis que difícil, que non o é, o que é interesante que desde Europa fortalezcan e reforcen ese orzamento da PAC, ese orzamento do LEADER para que veña aos territorios. Vale. Para rematar, queríamos centrarnos no valor ao rural, na mellora da zona. Existen proxectos moi diferentes: turismo, cultura, medio ambiente, negocios locais. Crees que hoxe é importante que os proxectos non só creen oportunidades, senón que tamén respeten o entorno e axuden a preservar o futuro do rural? Para min é totalmente fundamental, para o GDR é fundamental. É dicir, o desenvolvemento económico ten que ir a par dunha sostenibilidade, dunha mellora medioambiental. Non podemos só pensar no rendemento económico, ten que haber un rendemento ambiental e un rendemento social. Eu son dos que digo que mentras o índice de valoración do estado dun país, do estado dunha autonomía, sea o Produto Interior Bruto, única e exclusivamente, creo que imos mal. É dicir, debe haber outros índices que valoren como está unha nación, como está unha autonomía. E aí debe haber índices sociais, vale? Que son moi importantes,
saber como viven as persoas dese territorio e índices ambientais, é dicir, como está ese territorio, como se conserva. Vos ben sabedes aquí, estamos nun concello que no ano 2017 foi asolado polo lume, vale? Todo isto que está ao redor nosa ardeu. A nosa función, o noso traballo é intentar preservar o medio no que vivimos, dándolle valor, dándolle importancia e creando sinerxias con outras entidades para que iso ocurra, para que non volva a ocurrir o que ocurriu no 2017. Nós temos un recurso moi importante no territorio que, por exemplo, son os montes. E ese recurso prácticamente está abandonado. Vos, insisto, sodes moi novos, pero no século pasado, nos anos 1960, 1970, todo este territorio que vedes era territorio traballado e todas as familias deste territorio vivían da terra. Bueno, eso foi cambiando, non digo que para mal, eso axudou a unha mellora social no territorio, a xente tuvo novas posibilidades, que a xente tiña posibilidades, e, bueno, a xente foi abandonando o campo. Deixou de traballalo, e, claro, cando abandonas algo, o que aparece é o que temos ao redor nosa, é a falta de xestión do territorio, vale? Ahora non hai xente que xestione o territorio, non hai persoas que traballan no territorio. Entón, iso pon en risco moitas cousas, e os lumes quizás sea o primeiro deles. Entón, para nós é clave que no desenvolvemento económico do territorio este presente índices ambientais e índices sociais, vale? Que consello lle darías a unha persoa nova que quere crear un proxecto ou emprender aquí para que poida chegar a algo positivo? Bueno, pois eu o primeiro consello que vos daría a vos é que se queredes emprender, que emprendades en algo que vos gusta. Vale? Porque emprender en algo que non vos guste, empezades mal. Porque logo hai que traballar. E logo iso hai que facelo sostible no tempo. E eu podo ilusionarme con algo que non me gusta 2 ou 3 días, pero se me teño que ilusionar con algo que non me gusta 5 ou 10 anos ou 20 anos, iso vai fallar. Entonces, cando vayades a emprender, que fan falta moitos emprendedores, e seguramente aquí van a salir moitos, tedes que emprender en algo que vos ilusione. Vale, en algo que vos ilusione. Iso desde logo. Logo hai que ver se iso que vos ilusione é viable. Porque a mí igual me ilusiona facer avións de papel, pero logo teño que vendelos. E o mellor non teño a quen. Entón, primeiro, algo que me ilusione, e logo algo que sea viable. E que sea viable, e aí, bueno, hai moitos factores que tedes que valorar, vale? A quen lle vades a vender o vosso produto, a que vos vades a dedicar, cales son os vosos recursos, que necesito o territorio onde vivides, necesito que vos vades a ofrecer ou tedes que vendelo fora a través da online, bueno, iso o que dicindo de outra maneira, necesito un estudio de mercado. É dicir, o que eu quero vender vai haber que non vai a comprar ou non. Vale? Entonces, o primeiro que lle digo a calquer persona emprendedora e máis a vos os mozos é que vos ilusionedes co que queredes facer. É que apostedes no que vos ilusionedes. Non vos metades a facer algo que non vos ilusiona, por moito que vos digan isto é unha maravilla, aquí vas a ganar cartos. Vale? Porque esa ilusión hai que mantelo no día a día. E o día a día é complicado. E logo, o que vos digo é que antes de invertir e antes de meterme a emprender nese negocio hai que facer un estudio de mercado serio. Que vou a facer, a quen lle vou a vender, como vou a vender, que beneficio vou a ter, cales son os meus gastos, todo iso hai que telo moi claro. E logo hai que buscar oportunidades. Hai que buscar oportunidades para que vos apoyen a desenvolver ese proxecto. O que derre unha oportunidade. Se mañán calquera de vos é emprendedor, tedes que vir a xunto da nós e preguntarnos, eu estou ilusionado neste proxecto, xa fixen un estudio de mercado e sei que isto é viable. Agora necesito axuda económica para emprender, vale? Entón, son as tres recomendacións. Primeiro, ilusionarvos no que vades a facer. Segundo, estudiar ben o que queredes facer. E terceiro, buscar axudas. Vale, pois apuntámonoslo. E para rematar, hai algún proxecto apoiado polo GDR do que vos sintades especialmente orgullosos? Bueno, pois hai varios, porque, como vos digo, podo falarche de proxectos financiados coas axudas líder, e vouche por exemplos cercanos, dixésterme todos que sodes das Neves, entón vou por exemplos cercanos que vades a conocer. Conocedes o Hotel Nande? Nande conocedelo. Bueno, pois Nande foi un proxecto financiado polo GDR. Aquí arriba tedes unha gasolinera. Se vos fixades,
ten un área de lavado, ten unha máquina de lavado de coches. Esa máquina foi financiada polo GDR. Seguimos cara a casco urbano, xa entrando no casco urbano das Neves, hai unha dentista. Hai unha dentista. Bueno, pois parte da maquinaria desa dentista foi financiada polo GDR. E se vamos á parte de atrás da igrexa, hai un hostal, a de Loli, o Zendal. Bueno, pois iso foi financiado polo GDR. Eses 4 proxectos son 4 proxectos maravillosos. Son 4 proxectos estupendos. E a máis de vedes a diversidade de proxectos. Un aloxamento hotelero, vinculado ao turismo, unha máquina de lavado de un área de servicio, unha dentista, outro aloxamento turístico, vale? E seguramente a pouco que me pare, seguro que me lembro de moitos máis proxectos que hai no Concello das Neves. Pero que entendades que o líder, o GDR, apoia diversidade de proxectos, non só de turismo, de moitos temas, de servicios, de industrias, de agricultura. Eso relacionado co líder. E logo síntome especialmente orgulloso de outros proxectos que nós, o GDR, como promotor, non como entidade financiera, sino como promotor conseguimos. É dicir, nós candidatámonos, buscamos socios ou buscamos outras convocatorias. Igual que veñen os promotores e xuntámonos para buscar financiación, nós vamos a outras entidades para pedir axuda para desenvolver os nosos proxectos. Entonces, mira, podo facer mención a que con estes fondos que saliron despois da COVID, estes fondos Next Generation, vale? Estes fondos do Plan de Resiliencia e Transformación e Conformación de España, conseguimos 2 millóns de euros, vale? Para un plan de sostenibilidade turístico en destino, vinculado a esos proxectos de turismo. O que definimos aí foron 13 actuacións e conseguimos financiación para ela nos nosos concellos. Por exemplo, no Concello de Covelo, gracias a ese PSTD, a ese plan de sostenibilidade turístico en destino, conseguimos financiación para facer un centro de transformación agrogandeiro. É dicir, as persoas agricultoras que teñen os seus produtos e queren as transformar, van a ter en Covelo un sitio en donde eu podo ir co meu pemento e facer mermelada de pemento. Por exemplo, vale? E tamén ten unha parte de obrador de pan. Iso foi gracias aos fondos que conseguimos. Aquí nas Neves, con eses mismos fondos, con ese mismo PSD, vais a facer unha ruta de senderismo que vai salir do núcleo urbano e vai hacia a zona de Riberteme e vai a pôr en valor todos os recursos patrimoniais e naturais que hai por ese territorio, porque vai a ser un novo recurso que vai a ter o Concello das Neves para ofrecer aos seus visitantes, para que nos veñan a visitar e para que logo paren a comer na de Loli ou para que durman no Nande, vale? E logo tamén me sinto especialmente orgulloso porque donde temos moi posto o foco no GDR é un proxecto que definimos con outros 2 GDRs, con un GDR da zona de Ourense, da Limia, e con un GDR asturiano, da zona de Somiedo, e coa Universidade de Santiago. Todos estes 3 GDRs, eses 3 territorios, tiñan un recurso que estaba desaproveitado, que é o que fixen mención antes, que era o monte. Vale, este recurso que ahora está abandonado e que nadie explota, entre comillas, nadie lle saca beneficio. Entón, nos definimos aí un proxecto que era a valorización do bosque mixto atlántico. O bosque mixto atlántico é o bosque que xurde de maneira espontánea, por regeneración natural, despois dun lume ou despois do abandono. Hoxe mirades moitas árboles cerca da vosa casa, pero se lle preguntades aos vosos pais ou aos vosas aboas, eses sitios onde hai árboles o día antes eran zonas de cultivo. Pois ao abandonar esas zonas de cultivo fixo que aparecera ese bosque mixto atlántico, vale? Que ten un valor ambiental moi importante, pero que tamén é un recurso que nós debemos aproveitar para sacar beneficio e para xerar emprendemento no territorio. Bueno, pois definimos un proxecto e conseguimos 2,5 millóns de euros, que a nós deses cartos nos tocaron 600.000 euros, para facer proxectos no territorio. E que fixemos? Fixemos un olivar de 6 hectáreas nunha comunidade de montes do Concello de Covelo. Ali hai 6 hectáreas e ahora mismo hai un emprendedor de Arbo que gracias á axuda que conseguiu o GDR de por aquilo está xestionando aquilo. E o día de mañán estará colleitando aceitunas e estará facendo aceite. E tamén puxemos en marcha un apiario de 100 colmenas, que ese mismo emprendedor tamén está xestionando e vai sacar mel de aí. Recuperamos 10 hectáreas de pastizal abandonado. Aquí nas Neves non tanto,
que hai anos sí, pero en Covelo ainda hai explotacións gandeiras, explotacións de vacas de carne. E ali había moitos pastizales onde pastaban esas vacas, pero ese abandono fixo que aparecera o bosque mixto, pois o noso que fixemos foi recuperar parte dese territorio de 10 hectáreas para ofrecerlo a unha familia que ten vacas, para que poidan pastar ali, vale? E esa mesma familia, hai uns anos, montou unha carnicería en Covelo. Entonces, como vedes, nós buscamos proxectos, buscamos financiación para crear recursos no territorio. De todo iso me sinto moi orgullosa. Ademais, hai algún neste intre do que podades falar? Hai algún, perdón? Neste momento, que... Sí, nós seguimos nesa liña de xuntarnos con outras entidades que teñan necesidades parecidas a nós e ahora mesmo pois, nos acaban de aprobar 3 proxectos europeos. Un está vinculado a este que vos falei do bosque mixto, se chama Activa Verde. Bueno, non vos sonará, pero bueno, o territorio ordénase, planifícase, vai unha ordenación. Seguramente vos sona o PEXón, o Plan Xeral Urbanístico do Concello. Bueno, pero hai outro tipo de planificación. E en Galicia hai unha planificación que se chama infraestructura verde. A infraestructura verde son corredores, vale, donde se favorece o tema medioambiental e a biodiversidade, vale? Son zonas definidas en donde tiñen especial valor medioambiental e hai unha planificación. No noso territorio hai infraestructura verde e nos conseguimos financiación para que en esa infraestructura verde, ademais de preservar ese valor medioambiental, poñemos tamén en marcha modelos económicos como os que os falei antes, olivar. Entonces vamos a facer un olivar máis en Paraños, vamos a facer un apiario máis en Paraños. E logo algo porque afecta a todo o territorio, aliámonos co territorio que temos enfrente, que é Portugal, tamén hai un Guederra aí, e aliámonos co territorio do Baixo Miño, vale? Que tamén hai outro Guederra aí. 3 Guederras nos xuntamos e nos candidatamos a que ese territorio formando por eses 3 Guederras sea a reserva da biosfera. A reserva da biosfera igual non nos sona, pero é un recoñecemento que dá a UNESCO, vale? A un territorio pola súa preservación medioambiental e por o seu desenvolvemento económico, vale? Entón, nos conseguimos fondos para preparar unha candidatura para elevala a UNESCO e para que reconozcan esta zona do Miño, vale, a portugués, esta zona miñota, como reserva de biosfera, que iso nos dará pé a ser reconocidos mundialmente, porque a figura das reservas de biosfera son reconocidas mundialmente. A veces un necesita, para darse a conocer, ter unha marca, non? Pois neste caso nos apoiamos nesa marca da reserva de biosfera para dar a coñecer este territorio. Vale. Entón, bueno, eses son os proxectos nos que vamos estar traballando estes anos. Pois moitas gracias, Paco, por acompañarnos hoxe e por dedicar este tempo a compartir connosco a túa experiencia e todo o que facedes dende o GDR Terra e Auga. Pareceunos moi interesante coñecer mellor como funcionan este tipo de proxectos e descubrir todo o traballo que hai detrás de axudar a mellorar a comarca e crear oportunidades no rural. Grazas de novo por acompañarnos hoxe e responder as nosas preguntas. Pois gracias a vos polo convite e aí tedes o GDR para vos, para cando seades emprendedores que vayades ali a preguntar e a buscar axuda. Gracias. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra.